A todos, imos dar comenzo á Comisión de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente previa ao pleno ordinario do mes de maio. Señor secretario, temos quórum? Sí. Sí. Moi ben, pasamos entón ao primeiro punto, que é a acta anterior correspondente á ordinaria do día 19 de abril de 2018. Sí, Isabel. No apartado 2, moción do Grupo Socialista sobre o plan reitor do Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés. Na votación está mal, pon, non se produce máis nada, o voto favorable do Grupo Popular 6, abstención do Grupo Socialista e Democracia Orensana e un do BNG. Eso está mal. É evidente que está mal. O Grupo Socialista votou a favor. Correcto, sí. Non recordo só que votaron os outros, pero o Grupo Socialista votou a favor. Non a fixen eu esta, pero vamos. Correxirá, si, non? Eu non viñera a esta comisión, pero isto foi un corte e pega, seguramente o facer a... Como normalmente os resultados a veces son simétricos, e vota a favor un grupo, absteñense o resto, pois deberon facerse, xa o correxemos, xa o digo que o correxe. Vale, algunha outra cousa? Aprobámola por unanimidade pendente de que corrixan, con esa salvedade. Vale. Adopta o... Perfecto. Debe haber doble error, porque non va a Por iso non, ten que estar cambiado o sentido da votación. Está cambiado un por outro. Claro. Bueno, pois correxirás entón a... Moi ben, pasamos ao segundo punto, que é mocións de urxencia. Bueno, constanos que hai unha do BNG, non? Respecto das vertedurías no río Támega. Entón, corresponde, en primeiro lugar, votar a urxencia ou non da moción. Damoslle un pouco a palabra ao BNG para que nos diga un pouco o sentir desta urxencia. Moitas gracias, presidenta. Sí, bueno, foi unha cuestión que se plantexou unha vez que xa estaban convocadas as comisións. Nos pensamos que é urxente porque, bueno, trátase de un feito que non por ser reiterado nos últimos anos deixa de ser grave e que debería ter unha resposta pois o antes posible. Simplemente, bueno, nos facemos aí un relatorio na exposición de motivos. O último acontecemento pois é do pasado martes 8 de maio, no que se produxo unha vertedura bastante grave que levantou bastante preocupación entre os veciños, sobre todo de Verín, que por onde pasa por onde pasa o río. As verteduras parece que se produciron nun dos afluentes, pero chegaron ao río. Non está claro de onde provén a vertedura. Parece ser que foi con consecuencia das obras que se están realizando no AVE. Temos que tamén poñer de manifesto que hai varios territorios afectados que son parte da rede Natura, etc. E, como digo, é un tema que non é novo, xa se ven producindo reiteradamente, e nós o que pedimos son basicamente dos acordos. En primeiro lugar, a raíz desto, instar a Xunta de Galicia a iniciar un estudio de investigación propia sobre as condicións ambientais e sanitarias do río Támega e afluentes a respecto do impacto das obras que o AVE ou algún tipo de industria poderán estar a ter no mesmo. Con base a este estudio promoverase un plan de restauración integrada a consensuar cos municipios implicados e, en segundo lugar, correxir tamén, aproveitando que unha cuestión administrativa que pensamos que non ten moito sentido. Entón, no segundo acordo, o que demandábamos é que do Goberno Central traspase as competencias da demarcación hidrográfica do Douro. Entendemos que a urxencia ven dada precisamente porque cuanto antes se lle dé unha resposta a este tipo de incidencias, pois mellor para todos, e por iso planteamos para que se pode ser, se consideran que ten a urxencia que nos lle vemos, pois poda ser xa tomar algún tipo de determinación neste vindeiro pleno. Moitas gracias. Moi ben, pois pasamos entón a votar a urxencia desta moción respecto das vertedurías no río Támega. Votos a favor? Moi ben, moitas gracias. Pois entón damoslle a voz ao autor da moción que casi a defendeu. Simplemente vou agradecer que neste caso estén de acordo ca urxencia plantexada. Como xa está explicada, basicamente o que é o contido da moción, non vou a volver a intervir. Moitas gracias. Correcto. Alguna intervención por parte dos grupos? Bueno, pois, por parte do Grupo Popular sí que queremos deixar constancia do sentir do noso voto, que neste caso vai ser a favor dos acordos que se presentan nesta moción,
porque se ben, bueno, en algún deles, por o mellor o primeiro, de instar a Xunta, que non é, digamos, o competente neste tema, tería as súas discusións, pero o TAMEG é un tema que nos ocupa e nos preocupa, non? A todos, e todo o que sexa en favor del, pois van a ter o noso apoio. Entón, estamos de acordo cos acordos que se van a adoptar, a pesar de que discrepamos na exposición de motivos, porque, bueno, unha vez máis, o BNG fai un pouco de demagoxia política e falsea algúns datos no que é a exposición de motivos. Non obstante, como digo, o voto a favor do Grupo Popular vai ser a favor dos acordos, a pesar dese desacordo ou desas discrepancias que aparecen na exposición de motivos. Entón, se non hai ninguna intervención, pasamos a votar esta moción respecto das vertedurías do río Támega. Votos a favor? Unanimidade. Pois moi ben, moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, que é o terceiro, rogos e preguntas. Algún rogo ou algunha pregunta? Non hai? Pois moi ben, moitas gracias, dámola por rematada.